Buenos días a todos. Bye, nice. Menos tenenas, su colegio no se corta. Como ven, sabéis, este año vamos con el rollo de los panos, porque celebramos o patrimonio cultural galego, o colegio, e además a nivel europeo, é o ano do patrimonio cultural europeo. Que menos para esta ocasión que no noso entroido recuperar unha bella tradición ancestral daqui da vosa zona, vale? Daqui de Arcos. Esto non se podría levar a cabo se os pais nais non colaborases e os profes e alumnos non prestasen tamén a súa ayuda. Moitas gracias a todos vos por estar aquí, vale? Moitas gracias ao alumnado profes. Convidamos agora a degustación dos doces típicos que vos visitades aquí con vosco e que facedes un buen entroido.